Ola, no tutorial de hoxe faremos un resume das coordenadas xeográficas. Realizarémolo a través de preguntas e respostas rápidas. Imos aló! Que é a Terra? A Terra é un planeta do Sistema Solar no que se sabe que existe vida. Nembargantes, sería posible que existiran outros planetas con habitantes e que aínda non nos coñeceramos. Quen vive na Terra? Na Terra viven todos os seres vivos. Que usamos para ubicarnos na Terra? Usamos unhas liñas imaxinarias. Son o ecuador que vai de leste a oeste e o eixe terrestre que vai de norte a sur. Nesta imaxe podes ver mellor isto. Aquí tes o eixe terrestre e aquí o ecuador. Nun planisferio ou mapamundi, estas liñas estarían aquí. Vemos o eixe terrestre e perpendicular a él o ecuador. Cada lugar ten unhas coordenadas concretas? Si, cada lugar do planeta ten unhas coordenadas únicas determinadas pola latitude e a longitude. Imos coa latitude. Que é a latitude? A latitude é a distancia que hai dende o ecuador ata os polos norte e sur. En que divide a latitude ao planeta? Pois en hemisferio norte, cara á parte de arriba do ecuador, e en hemisferio sur, ao sur do ecuador. En que se mide a latitude? Mídese en grados, sendo a latitude máxima 90 grados no polo norte e menos 90 grados no polo sur. Que liñas usamos para saber a latitude? Para saber a latitude usamos os paralelos que van del este a oeste. Que son os paralelos? Os paralelos son liñas imaxinarias horizontais que van dun lado ao outro do planeta e que transcorren paralelas ao ecuador. Que paralelos son os máis importantes? O ecuador, que é a latitude 0 grados, o trópico de Cáncer ao norte do ecuador e o trópico de Capricornio ao sur do ecuador. E tamén son paralelos importantes o círculo polar ártico ao norte
e o círculo polar antártico ao sur. Que delimitan estes paralelos? As zonas climáticas da Terra. Entre o trópico de Cáncer e o de Capricornio está a zona de clima tropical, onde fai máis calor, xa que os raios do sol dan verticalmente. Que outras zonas climáticas delimitan? As zonas temperadas da Terra. Do trópico de Cáncer ata o círculo polar ártico está a zona temperada do hemisferio norte. E para baixo, do trópico de Capricornio ata o círculo polar antártico está a zona temperada do hemisferio sur. Coidado, non te líes. A latitude vese de norte a sur, mais as liñas nas que nos fixamos para sabela van de leste a oeste, son os paralelos. E a quenda da lonsitude. Que é a lonsitude? A lonsitude é a distancia que hai dende o eixe terrestre cara ao leste e ao oeste. En que divide a lonsitude ao planeta? Pois en hemisferio occidental, cara ao oeste do eixe terrestre, e en hemisferio oriental, ao leste do eixe terrestre. En que se mide a lonsitude? Mídese en grados, sendo a lonsitude máxima 180 grados cara ao oeste e 180 grados cara ao leste, partindo sempre do meridiano 0 grados, que é o eixe terrestre. Que liñas usamos para saber a lonsitude? Para saber a lonsitude usamos os meridianos, que van de norte a sur. Que son os meridianos? Os meridianos son liñas imaxinarias verticais que atravesan o planeta de arriba a abaixo e que transcorren paralelas ao eixe terrestre. Que meridiano é o máis coñecido? O meridiano de Greenwich, que é o outro nome que recibe o eixe terrestre. Que delimitan estes meridianos? As zonas horarias da Terra, os denominados fusos horarios. Que son os fusos horarios? Entre un meridiano e outro quedan unhas zonas que indican a hora que hai en cada lugar da Terra. E que horarios ten o noso planeta? A hora cero é marcada polo eixe terrestre. Cara ao oeste diminuiremos unha hora por cada fuso horario. E cara ao leste aumentaremos unha hora por cada fuso horario.
Olla a imaxe. Cara ao oeste restamos. Cara ao leste sumamos. Coidado, non te líes. A longitude vese de leste a oeste, mais as liñas nas que nos fixamos para sabela van de norte a sur, son os meridianos. Olla novamente esta imaxe. Latitude norte. Latitude sur. Longitude oeste. Longitude leste. Cuadrantes. O cruzamento do eixe terrestre co ecuador deixa no planeta 4 cuadrantes. Cuadrante superior esquerdo con latitude norte e longitude oeste. Cuadrante inferior esquerdo con latitude sur e longitude oeste. Cuadrante superior dereito con latitude norte e longitude leste. Cuadrante inferior dereito con latitude sur e longitude leste. Olla os 4 cuadrantes. Ata aquí a clase de hoxe, na que repasamos de forma rápida as coordenadas xeográficas. E agora... tócache. Investiga. Se en España son as 7 da tarde, que hora será en Cuba? Solución.
está a 4 fusos horarios cara ao oeste. Polo tanto, se a 7 de España lle quitamos 4 horas, serán as 3 da tarde en Cuba. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!